O Concello de Ribeira presentou hoxe as 3 rutas turísticas que se farán durante este mes de agosto e principios de setembro. Este ano, como gran novidade, ademais das rutas a pé, tamén se desenvolverán unhas rutas náuticas. Trátanse dunhas rutas en veleiro que percorrerán a Ría da Arousa. A saída e chegada serán dende o Porto Deportivo de Ribeira e os interesados poden mercar os seus tickets na oficina de turismo do Malecón, por teléfono ou no correo electrónico turismo@ribeira.com. As rutas en veleiro pola Ría da Arousa vanse a desenvolver neste mes de agosto os días 20, 21, 27 e 28. E en setembro, na fin de semana, dos 7, 8 e 9, coincidindo coas festas de Santa Uxía. Isto ten un prezo de 12 euros para adultos e 8 euros para nenos ata 12 anos. Na presentación tamén estivo presente o concelleiro de Turismo, quen quixo animar aos hosteleiros de Ribeira a promover estas rutas, xa que desta forma foméntase o turismo local. Para conocer un pouquiño a ría, dali daranlle unha visita guiada dos traballos que fan os mariñeiros na ría, todas esas cousas. É unha cousa que non é moi cara, van nun velero, van a motor para lá, creo que veñen a vela para aquí, é unha experiencia nova. Dicirlle a todos aqueles que teñan pois unha pensión, unha casa turística, un hostal, un hotel, un bar, que lle oferten estas iniciativas que ofrece o Concello. Ademais da ruta náutica, tamén se desenvolverán outras rutas a pé, todas de carácter gratuito. Percorrerán lugares como o Miradoiro da Pedra da Rá, o Castro da Cidá ou o Parque Periurbano de San Roque.